que realmente esta pandemia o que fixo é que salira máis á luz a precariedade que viñamos arrastrando de fai moitos anos, creo que en todos os sectores, non? Por exemplo, no meu na sanidade había xa unha carencia de infraestructuras, que agora saleu máis á luz. A xente encontrámonos que non había nin vestuarios suficientes para que a xente se cambiara. Entón, agora topámonos que non temos uns vestuarios, que as infraestructuras que chegan que son cativas, e a nivel de dotación de persoal, que nós, polo menos nos Sergas, fai moitos anos que temos esa carencia de persoal, porque se atopan en outros países, en outras comunidades autónomas, en outras categorías profesionais, porque os Sergas non lle daba, digamos, que uns bons contratos, non podían conciliar familiarmente, e en plena pandemia seguimos tendo eses contratos miserables de 15 días, de días incluso, sabendo que isto iba a ser para largo.